A Deputación de Ourense ven de presentar o número 51 da revista Raigame, editada pola institución provincial desde 1995. O seu obxectivo é pôr en valor a cultura popular tradicional. Distribúese gratuitamente entre os 92 concellos da provincia en máis de un cento de centros educativos, así como bibliotecas, museos, universidades, entidades de todo tipo e colectivos culturais. Que amosa pois o compromiso da institución, da Deputación Provincial, precisamente con eso, cos principios derivados da defensa do noso patrimonio, con todo o que ten que ver este patrimonio tanto cultural, material, tanto material como inmaterial, como elemento capaz de configurar a nosa identidade como pobo, non? Ábrese este número recordando o fotógrafo alaricano José Suárez. No campo da música ensálzase figuras como o gaiteiro Abelino Cachafeiro ou o violinista Pablo Sarasate e a súa composición muiñeira Opus 32. Os irmáns Castro Vicente inician unha serie de artigos sobre a súa colección de pregos de cordel ou coplas de cego. A festa e os oficios enxálzanse en dous artigos, folións de carros de chantada e un hoxe prácticamente desaparecido, o de Latoeiro.